vai vir o meu curmán de Vigo, home. Vítor. Ben, non che cae, non? Nunca me caeu ben, non? Eu non sei que merda ten que vir facer agora aquí. Estás enfermo? Pois non, creo que peor. E logo? Non sei, pero creo que teño delirio pola gaita. Aquí tes? Gústache? Home, non. Era a gaita de meu avó. Era o mellor gaiteiro de toda a Costa da Morte, así que hai que cuidala. Así que vaite preparando para recibir o premio. Ai, Celia, non sei. Non me quero facer ilusións, se non mo dan a min, que? E a quen lle va andar sendo en Portosás? A quen lle va andar, nena? Home, Evaristo, curmán da alma, home. Que ganas de verte, un aperto, home. Tamén eu morría de ganas, Que alegría cando chamaches. Que é o que máis te gusta de Portosás? Ti. O falar non ten cancelas. Non se pode permitir que ese barco siga abandonado na boca da ría. É un claro atentado ecolóxico e un perigo para outras embarcacións. Exiximos medidas urxentes para a súa retirada. E todos sabemos quen é o responsable. Ramón Couto, que se nega a retirar ese barco. Por hoxe xa está ben. Por fin, sí. Por fin... Claro. Por fin quero dicir que se vai notando melloría, Non o vas creer, nena, non o vas creer. Dixeron o nome do premiado. Sí, E quen é? teu pai. Pois estou collendo o autobús. Evaristo, estivente buscando para me despedir, pero non te dei topado e... En fin, marcho. E agora Pitusa, que? Oh, Pitusa, sí. Pitusa é o recendo do amor e... Que mágoa. Hola. Hola. Dixeronme que che gustaba moito tocar a gaita. Sí, pero é que fajo moi mal. Bueno, iso é practicar e sobre todo ter moita paciencia. Paciencia teño moita, pero o que me falta é idea. A Asociación de Axuda á Costa da Morte ten o honor de entregarlle o premio para iniciativas ecolóxicas da Costa da Morte a Ramón Couto. Bravo. Bravo. Non marcharía por culpa túa. É logo como lle fixen, Pitusa. Oxalá foses como él. Ah, xa me gustaría xa. Gracias, Pitusa. Que tal o día? Pois a verdade é que moi tranquilo. Alégrome. Adeus. Ata logo. Pasa. Hola, Pitusa. Acabouse a tranquilidade. Que pasa, Ladislao? Vimos por unha denuncia. E de que se trata? Aquí o meu defendido, aquí presente, don Alfredo Silva, quer... Silvoso quere denunciar a súa prometida. E por qué? Como ves, o señor Silvoso vai vestido de noivo, non? Sí, xa ves. Eso é porque ven da súa boda. Unha boda, Pitusa, que non se celebrou. Farteime de esperar e nada. Non apareciu. Todos os invitados ali, os meus pais, nunca pasara tanta vergonza na miña vida. Quere a denunciar. Queres denunciar a túa prometida por non se presentar o día da boda? Eso é. Nin sequera me chamou para me dar unha explicación. Eso é material de sumario, Alfredo, non fales de máis. Supoño que tería unha razón importante para non acudir á súa boda. Das razóns e dos motivos xa falaremos na vista oral. Se hai lugar, que haberá lugar. De momento, Pituso, o que queremos é presentar unha denuncia formal contra a prometida do señor Silva... Silvoso, por abandonalo diante do altar. Silvoso.
Finalmente, a moza de Alfredo Silvoso decidiu non presentarse no altar, o que motivou todo tipo de comentarios entre os asistentes á boda frustrada. Ocorreu aquí, en Portozás. Pero a noticia máis comentada nos últimos días é a celebración da tradicional carreira de carrilanas de Portozás, que volverá a enfrontar un ano máis a corredores de toda a comarca. Poderemos gozar cos orixinais deseños de carrilanas que cada ano son máis imaginativas e, sobre todo, da intensa competición entre os seus participantes. Ei! Eu nunca vi unha competición de carrilanas. E ti? Hola, Coco. Pois eu vinas desde pequeniña. Sí, e que tal son? Son unha pasada. Portozás enchese de xente, tío. Tómano todos tan en serio que acaba parecendo unha guerra. Contra Cormelle, non? Tócala. Mólache. É pro programa cos nenos. Ah, hai que gravar un par de cuñas para Ramón Couto. Vale, fago eu. Hola, curás. Que? Que? Outra vez co persoal, non? Non, estas botellas non son miñas, xa estaban aquí, Vos que facedes aquí? E ti que faz? A ti que che importa, rapaz? A ver, que queredes? Que desto non hai para vos? Non, home, non, que nós só che vimos propoñer un negocio. Un negocio, vos? Sí. A min? Ajá. Sí, xa sabes que está a chegar a carreira de carrilanas, non? Aló, non vou saber. Pois nós estamos facendo unha. Home, un fruito de investigación de garaxe, xa sabes, non? Ajá. Onde está o negocio? Home, negocio... Pero xa está todo calculado, planificacións, tecnoloxía punteira, pero é que só nos falta unha cousa, o piloto. E como ti a lo mellor, queremos que sexas ti. Que che parece? Que eu Ai, que me desestabilizo coa risa. Queres que o piloto e unha carrilana vos? Sí. Pero, home, de por aí. Que pasa, non queres logo ou que? Home, Fafitillo, non me mires con esa cara de lástima. Home, non... Vos mesmo dixestes, Eu son o mellor, así que débonme aos mellores. Pois o noso deseño vai ser o mellor. Ai, de deseño será, Pero xa vos vexo recollendo os anacos por aí pola coneta, aquel. Que isto das carrilanas non é unha ciencia exacta, E con quen vas correr? Teño que correr que a escudería de Couto, como a todos os anos. Non me miredes así, Xa sei que é un cacique, pero sempre ten a mellor carrilana. Porque a compra... Home... Ai, Iriña, polo que a compra ou polo... Eu vou ir con ela, xa está, acabouse. Xa, pois, ti nunca gañaches, Iso é certo, Sempre perdes. Ela, Juan, no pasado non estuve a piques, non gañei porque gañei outro. É máis a vos que vos importaba rascar o carallo por aí, home. Sí, pois alá ti. Mira, díjoche unha cousa, Nós imos gañar contigo ou sin ti. Así que nós marchamos, que temos moito que facer. Hai que coller madeira, Lois? Así que pide ya o teu... Bos días. Bos días. Toma o correo. Gracias. Sabes que? Beatriz abandonou a Alfredo no altar. Marchou na metade da boda. Non, nin sequera apareciu. E creo que despois chamou a Ladislao para denunciala. Pobre Carlos, non sabe o que lle espera. Isto? Que pasa? Unha carta que non agardaba. Non o podo creer. Son boas novas. Sí, supoño que sí. Sí, claro que sí. Claro que son boas novas. Marcho. Pero que pasa? Unha carreira de carrilanas? Sí, dixéronme que era divertidísimo. E que, ademais, as carrilanas teñen uns deseños moi curiosos. Quen cho dixo? Elena? Non foi Elena. E non empecemos, por favor. Vale, perdoa. Que estou un pouco tensa. Teño ganas de que marches de aquí e veñas para Coruña comigo. Menos mal que pronto remata a sustitución. Que pasa, non che gusta isto? Sí, é precioso. Pero para pasar un par de días ou 3. Desde logo non para vivir aquí. Pois eu estou empezando a facerme. O traballo, quero dicir. Supoño. Pero non pensarías botar toda a vida en Portozás sendo xuíz? Non, claro que non. E menos co traballo que tes na Coruña, que é o que sempre quixeches. Sí, sempre quixen. Ai, ainda nos queda moito que amañar para a boda. Temos que ir pensando no traslado. Se queres, podo ir levando cousas para a Coruña. Xa falaremos diso despois. Vas para o xulgado? Sí. Creo que me vou a topar cun bo problema. Por qué? Unha muller abandonou o seu home no altar e creo que el quere denunciala. Abandonouno no altar?
Pobre home, eu non a perdoaría nunca. El tampouco. Creo que contratou a Ladislao para levar o caso. Quen é Ladislao? Ah, tanto ten. Non te preocupes, dentro de pouco xa non terás que aturar casos como este. Sí. Que alivio, non? Hasta logo. Adeus. Que pases un bo día. E paciencia, que xa queda pouco. Sí? Hola, papá. Son eu. Non, Carlos acaba de sair. Sí, todo ben. Traslado comezamos hoxe mesmo. Ai, claro que está contento. Está desexando deixalo xulgado e comezar o novo traballo. Debece por empezar a traballar contigo. Sí? Os detalles da boda xa os amañaremos cando esteamos aí. Alfredo, non será mellor que penses ben iso de denunciar a Beatriz antes de escoitar o que teña que dicir? Que me ten que dicir? Non apareceu pola iglesia o día da nosa boda? Está bastante claro. Podémola denunciar e ímola denunciar. A min parece unha tolemia. Ademais, o xuiz non vai admitir a denuncia a trámite. Que tal, dixo, ten que facer, xa verás. Xa veremos. Hola, bons días. Imaginei que estaríades aquí. Señor xuiz, vimos presentar unha denuncia contra Beatriz Frades, a Fraga, a prometida daqui do meu cliente aquí presente, don Alfredo Silvoso. Xa, abandonou no día da súa boda, non? Xa o sabe. Oíno na radio. Era o que me faltaba. Tranquilo, convennos. Danos en prexuízos contra a tua honra, a tua imaxe pública. Cala, Ladislao. Señor xuiz, vai admitir a denuncia a trámite? Sí, vou non admitir, sí. Que che dixo? Eu creo que debería esperar a escutar o que teña que... Pitusa, ela abandonou no día da súa boda estando comprometidos. O compromiso matrimonial pódese considerar un contrato verbal. Por lo tanto, ten validez legal. Ergo, estamos diante un caso claro de incumprimento do compromiso prematrimonial. Exacto. Señor Silvoso, pode denunciar a súa noiva por abandonar o día da súa boda. Veña comigo. Vaya romaría. Dixo algo, Pitusa? Non, nada. Eu algo de misa, Romaría. Romaría. E que, non vai participar o seu home este ano na carreira de carrilanas? Home, non, xa levaba tempo construindo unha. É como un neno. Adeus, Paula. Adeus. Hola, Paula. Que, Andrés, que tal? Que tal? Teño noticias. Sí? Esta mañá, entre o correo, atopei unha carta que viña de Bruxelas dunha comisión da Unión Europea. Ajá. E que? Que queren? Ofrecerme traballo. Queren que forme parte dunha comisión de estudio de Dereito Internacional. Pois vaya cousas, non? É porque pensarían en ti. Pois supoño que alguén lles falaría ben de min. Mira, achegasme a marcadores. Que? Que che parece? O que? Ai, o do traballo. Pareceme bonito que pensen en ti, pero é unha lástima que se sea en Bruxelas, non? Porque desde aquí non se pode traballar, non? Pois non creo. Non creo, teríame que trasladar. Pois nada, unha lástima. Sí, porque trasladarme... Imposible, claro. Ti non podes marchar de Portosás, non? Non, claro. Pois nada. As luvas e unha botelliña de Perceval, Canto é? 2.000. 2.000, Aí están. Ai, Currás, é que teña sorte na carreira de carrilanas. Si, esta non gañamos se non se verás, Díxome Couto que ten a mellor carrilana dos últimos anos. Pois veña, a ver se é verdade, Hasta lo geño. Hasta logo. Home, Ramón, falando de Roma. Estaba dicindo aí a Manoliño da Canocha que este ano imos arrasar na carreira. Eso espero. Xa tes lista a carrilana ou que? Sí, teño, pero... Pero que? Eu xa quero ver, Mire, Evaristo. Teño a carrilana, pero tamén teño o piloto. Xa sei, son eu, home. Non, refírome a outro piloto. Trouxe un amigo meu de Sesteiro.
Ti sabes que ali en Sesteiro hai moita tradición en isto das carrilanas. Ajá. E el xa gañou ali varias veces e pensei que sería boa idea traelo. Pero, ojo, ti dis que a nosa carrilana tamén vai competir ao Gran Prix de Sesteiro este ano, A non? miña carrilana vai na pilotar el. Espero que non che pareza mal. Pero, Ramón, como non vai parecer mal? Ti estás mal da cabeza ou que? Se sempre foi un piloto toda a vida, home. Quero gañar. E contigo sería difícil. É difícil. E logo, o ano pasado non estivemos a piques. Mais ti máis eu somos unha escudería. Éramos un equipo, non é? Pero xa non. E, ademais, xa toparás por aí outra carrilana para pilotar. Seguro que sí, home. Xa che ensinarei a miña carrilana e o meu piloto. Ata logo. Tu carrilana xa podías meter polo rejo do... Ajena... De todos os xeitos, Alfredo, gustaríame que o pensases un pouco antes de tomar unha decisión. Está pensado. Sí, non? Ben, como queirades. Xa todo... Como son estas cousas, Un día querela pola vida e o día seguinte non es. Denunciando. Ben, estes son os papéis. Sí? Hola, Andrés, que tal? Pois sí, agora estou algo ocupado. Non, un caso un tanto peculiar. Sí, ese. Claro, se é moi urxente, podémonos ver. No bar? Vale. Agora mesmo vou para lá. Tedes que perdoar. Andrés ten algo que me dicir e parece que non pode esperar. Pitusa vais encargar de iniciar os trámites, Cousas de xuíces, Tina. Pitusa, teño que sair un momento. Fágame o favor de deixar listos os trámites de Ladislao e máis de Alfredo. Como queira. Beatriz, que fas ti aquí? Está Alfredo? Sí, claro que está. Está aí dentro, poñéndoche unha denuncia por abandonalo no altar. Pero, pódese saber que che pasou, tes unha pinta? É unha historia un pouco longa de contar. Quería ver a Alfredo. Beatriz! Hola, Carlos. Hola. Quería falar contigo. Ti dirás. É polo contrato de aluguer do piso. Quería saber se va a renovar. Non o vou renovar. Deixo o piso. Que marcho de Portozás, sabes? Marchas? Sí, Andrés incorpórase outra vez e a min espérame un traballo na Coruña. E cando marchas? Mañá ou pasado mañá, probablemente. Pois é unha pena que marches, Sí? Sí. A onde vas, ao bar? Sí. E ti tamén. Sí. Quedei con Andrés. Dixo que tiña algo moi importante que me dicir. Ois, pois temos o barco xa a piques de rematar, sabes? Bueno, pero agora quedemos aparellalo, non? Pois é cuestión de 2 días. Está bien, Andrés. Vémonos logo, Oi, petróleo. Bos días. E logo podería poñer un anuncio aí xunto aos cartéis da entrada. E lá, que? Basta anunciar. Tens que escoller unha foto desas que saes con unha boa espeteira, Pero que animaliño é eso? A mí logo ti pensas que eu estou de rebaixas ou que? Non, home, non, é que teño que alojar o piso outra vez. E logo non che alojar o xuiz no volao, Carlos. Que pasa, marcha ou que pasa? Eso parece. Pois, nada. Ponme un café de pota, Celso. Ok. Pois un caso curioso. Alfredo quere denunciar a Beatriz por abandonar o día da súa boda. E con Ladislao de abogado. Sí. Está disposto a seguir adiante. Están os dous agardando por min no xulgado, agora. Pois sinto collerte neste momento, pero era urxente. Non te preocupes. Que pasa? Pois pasa que recibí unha oferta de traballo. Queren que forme parte dunha comisión xurídica da Unión Europea. Sí? Home, felicidades. É unha noticia estupenda, non? Sí, non, está ben, pero... O problema é que me tería que trasladar a Bruxelas. Xa, non podes, claro. Estou pensando. Mira, ti pensaches na posibilidade de quedar aquí como xuiz en Portozás? Home, sí, penseino, pero hai un traballo agardando por mí na Coruña. E Cristina non quere vivir aquí.
Non, claro, a María tampouco lle fai ninguna gracia, o de marchar de Portozás. E ainda por riba Bruxelas. Pois non creo que volvas ter unha oportunidade como esta. Non, xa o sei. Eu... non creo que volva a ter a oportunidade de traballar nalgo que me guste en un sitio que me gusta. Poida que o pense. Vim para te explicar por que non aparecín na igrexa. Veña, a ver, que tes que dicir? Sabes que a noite anterior celebraba a miña despedida de solteira? Ui, que mal empeza isto. En fin, debín de beber demasiado porque perdín o coñecemento. Non ves, de mal en peor. Ladislao. O caso é que cando despertei estaba na estación de trens de Barcelona. Soa, sen un can no peto e sen saber o que pasara. Pero que dis? As miñas amigas meterame nun tren con destino a Barcelona mentre estaba desmaiada. Nós creemos, non sei. É certo! Sinto moito, Alfredo. Pero ti sabe a vergonza que pasei? Toda a vila sabe que me abandonaches no altar. Xa o sei, estouche pedindo perdón. Perdoamos, pero non esquecemos, E denunciamos, por suposto. Alfredo, vasme denunciar? Sí. Podemos casar esta mesma tarde. Eu non tiven a culpa do que pasou. Sí que a tiveches por inconsciente. Que dis? Volvemos chamar a todos para a boda? Despois do que tiven que pasar? No. De eso nada. Aí falaches ti. Se unha festa coas túas amigas é máis importante que a nosa boda, esquece. Entón estás anulando a nosa boda? Eu? Anuláchela ti? Ela tiña un motivo de forza maior, foi un accidente. Ai, sí, agora a beber até perder o rumbo chamaselle accidente. Penso chamar a todos os invitados para lles dicir que a boda non se anulou, só se atrasou. Celebraremosla esta tarde. Pois has casarte só. Se esta tarde non apareces na igrexa e non tes unha boa razón, serei eu a que poña a denuncia. Esa idea foi nosa, Un pouco de deportividade, por favor. Adeus, Alfredo, ata esta tarde. E pensa ben, Ou a boda ou a guerra. Guerra, Mira os lentos. Que tal? Home, pois xa ves, moi ben. Unhas medidas perfectas, mandos manexables, posición cómoda. Imos a arrasar. Home, claro. Con este prototipo eu pilotando... Agora hai que poñerlle un nome. Xa sei, o do nome. Pensei na casa, mira, Speed Fito, Eso non soa moi ben, eu teño outro. Los Trejo de Portosás. Eso gustame máis, Siria. Pois non sei que tan de mal Speed Fito. Los Trejo de Portosás, Veña, empuxada aí. Dale. Rapaces, que? Tendes unha carrilá, non? Sí. Chámolle Speed Fito. Los Trejo de Portosás. Mira, é igual. Que, currás? Que te parece o noso prototipo? Ben, ten boa pinta. Fixéstela vos, non? Sí. Home. Cuidado, Moi profesional non é, pero ten un pase, E a ti como che vai ca carrilada de Couto, Evaristo? Ben. Pero este ano teño ganas de cambiar de escudería, De escudería, dis? Sí. Ai, non me digas. Estou un pouco farto xa. Vos xa tendes piloto para... Sí, é Fito. Son eu. Ti? Home, non me fajas desestabilizar que risa fafitiña. A ver se vos patallades por aí abaixo. Fai falta alguén con experiencia, home. Sin ir máis lonxe, eu, Ai, currás. A ti o que che pasa é que Couto deu chapatada, non? O que, che? Se Couto ainda morre de gana que lle conduce o seu prototipo, carallo. Para a pole position xa me chamou outro día. Sí, pois... A min pareceme que ti tes moitas ganas de levar a nosa carrilana. Pois non, ganas, te? E agora por facervos un favor, pero... Pois mira unha cousa. Non viña a espetar moi boa a porta, entendes? Porque aquí, o piloto desta maravilla son eu, entendes? Así que volve con Couto, xa que morre de ganas. Veña, vamos probala. Vale, veña, vamos. Oístese, xa viredes chorando despois, Para que vos la conduza. Rapaces, cheos de soberbia, carallo. Home, non sei, Andrés, pero... Eu creo que unha oportunidade como esta non a vas a topar moitas veces, É un choiazo que che ofreceron en Bruxelas. Xa, o problema é que me teria que trasladar a vivir ali. Pois que a María non lle fai ninguna gracia. Pero ti explicache ben o que significa para a túa carreira, chico. Que va?
Me molestei. En canto lle dixen que teríamos que ir vivir fora, xa nin pensou en que aceptara o traballo. Home, non sei, dalle outra volta aí, a ver. Xa, pero non creo que sirva de nada. Pero, Andrés, ti queres este traballo? Sí. Pois iso xustamente é o que lle tes que facer entender a María. E vai non aceptar, seguro. Home, non sei, que se non intentas, non sei, vas a arrepentir toda a vida, xa. Veña, vou a buscar o único, a ver que pasa. Home, a todo isto, felicidades, porque, miña nai, pensaron nunha ovelliña como a ti para semellante chollo, mándache ben a gana, Xa che mandarei unha postal. Nunha cachonda, non? Ti de xuí de Portozás, para sempre. Muller, para sempre non sei. É unha opción, estou no pensando. E desde cando quedar aquí é unha opción? Pois desde que a Andrés lle ofreceron ese traballo en Bruxelas. E que hai do traballo que meu pai ten para ti? É un bo traballo, eu non digo que non, pero... É un traballo estupendo. Ou iso dicías antes? Sigo dicindo, só que... Ti sabes que estudiei Dereito porque quería ser xuiz, non? Pensei que cambiaras de opinión. Pois nunca cambiei, sigo querendo ser xuiz. E xa non queres ser asesor xurídico da empresa do meu pai. Iso é o que querías ti, Cristina. Vaya, esta conversa está chea de sorpresas. Tamén cambiaches de opinión sobre min? Que queres dicir? Se queres quedar aquí, significa que non queres vir para a Coruña comigo. Muller, podémonos ver igual, non? Sí, cando che quede algo de tempo entre o xulgado e Elena. Xa estamos outra vez con iso. Sí, xa estamos. Elena non ten nada que ver. Estás seguro? Sí, estou seguro. Se quedo aquí é por min e máis polo meu traballo. Pois pensa o ben, Carlos. Se quedas en Portozás, quedas en min. Este chega tarde. É capaz de non vir. Beatriz, filla, non crees que o voso é un pouco enfermizo? Unha boda e ti non apareces, outra boda e non aparece el. Isto é un sagrado sacramento, non unha cita de mozos. Non jaño para disgustos. Idesme matar entre todos. Fai algo, Manolo. En canto pille voulle dar comunións ata que quede farto. Fai o favor, que estamos en lugar sagrado. Xa pasan 2 horas. Creo que está claro que non vai vir. Denuncio e Santas Pascuas. Abandonarche no altar por pura vinganza é un acto claro de mala fe. O xuiz darache razón. Non faltaba máis. Beatriz, filla, un pouco de misericordia, que a primeira vez a que faltou fuches ti. Pero eu tiña unha... Como se di? Unha causa de forza maior. Eso. Eu tiña unha causa de forza maior. Estaba inconsciente na estación de trens de Barcelona. Santa María. E para isto facemos os cursos de preparación matrimonial. Ai, que disgusto, Manolo. Que non casamos a filla. Tranquila, muller, que casamos. Se non é con este, con outro, pero casámola. Acabouse. Eu xa non espero máis. Estades todos de testemunhas. Alfredo non apareciu. Vais acordar desta o resto da súa vida. Vou anunciar que se anula a boda. Deixe, xa o anuncio eu. Sinto moito, pero parece que esta vez tampouco haberá boda. O Paduán do meu prometido decidiu non aparecer. Que vergonza, Manolo, que escándalo. Veña, Pitusa, vamos. Mañá a primeira hora estoulle poñendo unha denuncia. Xa me tarda. Presento-che a Fittipaldi. Vai pilotar a miña carrilana. Supoño que xa terás escoitado falar de min. Fosco para os amigos. Está moi boa pinta a túa carrilana deste ano, Couto? Este Currás era o que pilotaba a carrilana os anos anteriores. Non o tomes a mal, Currás, pero este prototipo é demasiado para un afeccionado. Se o conduces ti, igual tes nafras. Tamén igual tes nafras ti, mira que manda caracho. Imposible. Fittipaldi é o mellor condutor de carrilanas de todo Galicia. Ai, sí? Pero que o circuito de Portozás é moito circuito do Noso Señor, Eu non lle teño medo percorrido. Ai, non? Non. Pois deberías. Porque aquí hai moito giñazo, Sen ir máis lonxe, hai ao lado da casa de Pepe de Maruca. Hai un giñazo que se chaman Irás e non volverás. Mira, gañei 2 anos seguidos en cesteiro, sendo de fora, Non hai curva que poida conmigo. Pero que aquí non son as curvas, amigo de fora. Aquí son o pavimento. É malos fochancos, Entende? E ti sábelo ben, Couto? Que aquí as carrilanas non agarran ben. Ese non é o primeiro que queda sin dentes, amigo.
Eso non vai pasar, Evaristo. Fittipaldi vai gañar sen problemas. Couto, e canto che custa a vitoria? Os honorarios de Fittipaldi é o de menos. Eu o que quero é gañar. Por certo, xa topaches Carrilana para pilotar? Sí, estaría ben enfrontarme a ti. A ver que tal se che dan as curvas, os fochancos, Sí, Pois estou construindo a miña propia Carrilana, Sí. E xa vos verei na carreira, Xa me tarda, xa. Así me gusta, a competencia boa pro deporte. Neste caso non hai competencia posible. A carreira xa ten gañador. Pois, algún gañador. Igual hai que ir buscar ao balcón de Belarmino, amigo? Ese traballo é a oportunidade da miña vida, María. Da túa vida, Andrés, pero non da miña. O único que quero é que o entendas. Pero se eu entendo perfectamente, Andrés. Ti o que queres é formar parte de non sei que comisión xurídica, non? Sí. E para iso temos que coller as maletas e marchar para Bruselas. Sí. Pois eu non quero marchar daqui. Así que se marchas, marchas ti só. Estás enfadado. Non estou enfadada, Andrés. Simplemente crin que non pensarías na posibilidade de marchar. Eso é todo. Pero, María, como non o vou pensar? Ti sabe lo importante que é para min. E ti sabe lo importante que é para min e para ir e a quedar aquí. Sábelo. Sí. Sí, por iso temos que pensalo ben. Paréceme que está ben claro o que queríamos cada un de nós. Ti queres marchar e eu quero quedar. Non volverei ter unha ocasión así na miña vida. Pero se eu que queres marcha, Andrés. E ti? Eu non, a mí non se me perdiu nada en Bruselas. Iso é como dicirme que non marche. Iso é como dicir que te decidas dunha vez. Hola, Adrián. Hola. Non está Elena? Debe estar a chegar. Poden esperar, se queres. Senta. Non, gracias. E que? Agora que rematou a túa sustitución, que pensas facer? Marcho de Portozas esta mesma semana. Vai. Hai outro traballo esperando por min. Hola, Carlos. Hola. Eu marcho. Teño cousas que facer. Ai. Sinto moito. O do que falamos. Que che vaya ben. Gracias, Adrián. Que é o que sente? Que marcho de Portozas. É o que querías, non? Ti é mala tua moza. Sí, en realidade marcho por Cristina. Xa. Estive pensando gustaríame quedar. Sobre todo agora que Andrés ten unha oferta de traballo en Bruselas. Non tiña nin idea. Así que queda libre a praza de Suiz. Podería ser, sí. En ese caso, ti poderías ser o novo Suiz. Bueno, pero claro, Cristina non... O seu pai ofreceume un posto na súa asesoría xurídica. Moi bonito. Así queda todo na familia. Sí. Ti que pensas? Debería quedar. Home, Carlos. Eso debe ser cousa túa, non? Sí. É cousa miña. En fin. Marcho. Teño que pasar aínda por o xulgado. Ata logo. Ata logo. Estás ben? É porque non ia estar ben. Como Carlos marcha estes días de Portozas. É que ten que ver eso con que eu estea ben ou estea mal. Non. Non dixen nada. Pois eso, a traballar. Aí está. Vai ver eso que é bo. Buscoume. Pois atopoume, me cagina. Que tal o timbre que me pediches? Xa me tardabas, Peda a miña bicicleta, Oiches? Ajá. E timbre como é debido. E quero que te mire despois tamén, Moi ben, gracias. É para o último detalle, que estar xa está. Aí xa está. Pero... que é eso?
Isto non é iso, eh? Isto é a reiña da miña escudería. Aí tes. A Currilana. Pero, mira que ese animal. Currilana? Sí. De ferro? Rodas de ferro, rodamento de ferro? E onde lle vesti o ferro? E máis a ti que che importa? Vou na pilotar eu, eh? Ah, vai a pilotar ti? Claro. Ah, tío que estás picado co Fittipaldi ese de Couto, non? O que contratou Couto de Sesteiro, non é de Sesteiro? Van ver eses de Sesteiro, precisamente, o que é un piloto de Portosás, eh? Pero probache a ver se aguanta tal siquera. Si levo traballando toda a noite, que vou probarme, home? Xa probarei despois da carreira. Despois da carreira? Despois da carreira vas ter que ir collendo as puntas todas que cravaches aí. Despois da carreira, diz que... Tens ganas de vacilar, non? Pois ala, arranca. Bótame unha carreiriña, a ver se te aguanta. Oi, vas levar co timbre, eh? Cae o casco? Oi, larga. Ti tes guai do carallo. Ves? Vai xa ir a petróleo. Oi, Non ves ou que? Arranca, larga. Pero que timbre, despois quero que timbre, eh? Parece que estamos de recollida. Sí. Mira, aquí tes os papéis do primeiro caso co que te vas a topar. É o dese home que denunciou a súa noiva por abandonalo no altar. Creo que non vou ser eu quen xulgue ese caso. Por qué? Vou coller ese traballo en Bruxelas. Home, eu pensaba que di a túa muller. Nada, que non quere vir comigo. Pero non podo deixar pasar unha oportunidade así. Non sei, farei o que sexa, vir todas as fins de semana ou algo así, pero teño que aceptar. Claro. Supoño que cando se che presenta a oportunidade que sempre esperaches, hai na que aproveitar, non? Sí, ademais xa anunciei oficialmente que aceptaba o posto, así que non hai volta atrás. Ben, espero que María saiba comprender o importante que é para ti. Sí, eu tamén o espero. E ti que tal? Que tal con Cristina? Non quere que quede. Non sei, xa veremos. Ai, vou botar moito de menos este despacho. E Portozás. Pero confío en que o xuiz que me sustitúe o saiba apreciar. Tes razón. Por que vou marchar? Isto é o que sempre quixen, o que quero. Se marcho agora, arrepentireime toda a miña vida. E cando se presenta a oportunidade que sempre quixeches... Sí, señor. Vou aceptar o posto de xuiz de Portozás. Enhoraboa, Carlos. Gracias, Andrés. Ai, sei que o deixo en boas mans. Con permiso. Pasa, Beatriz. Antes de nada, cal dos dous é o xuiz? El. Pois a señorita Beatriz Fraga quere denunciar o seu prometido, Alfredo Silvoso, por non se presentar o día da boda. Como? Pero non era ao revés? Iso pensaba eu. Pois nada, veña, boa sorte, Carlos. Todo teu. Veña. Estás sempre, Andrés. Ben, senta, Beatriz. Xa falta pouco para a carreira de carrilanas de Portozás. Os participantes terán que percorrer o circuito no menor tempo posible. Todos os competidores están dando o último repaso ás súas carrilanas. Con eles está a nosa compañeira Paula Couto. Moitas gracias, Ana. Achegámonos a algún dos participantes. Por exemplo, a Fito, que é unha das sorpresas deste ano. Fito, contanos, como é que decidiches presentarte este ano a esta carreira? Home, porque alguén tiña que gañar, non? Dixo eu. É unha competición difícil, pero eu estou nun bon momento de forma. Pois moita sorte, Fito. Achegámonos agora a outra das sorpresas deste ano, que é o campeón de Sesteiro, Alfonso Blanco, máis coñecido como Fittipaldi. Que como ve o resto dos competidores? A ti véxote moi, pero que moi ben. A eles vexos derrotados. Sobre todo a ese que ven aí. Vaya, parece que temos un participante de última hora. Nin máis nin menos que Evaristo Currás. Esta é a túa carrilana? Esta é a miña Currilana, non se toca. Non, xa. É que non parece moi sólida. Algo que che parece gaseosa. Está ben, Currás, que teñas moita sorte, vale? Gracias, seguimos en directo aquí en Radio Portosás. Unha pausa e volvemos de seguido. Que? Pensas gañar con esta atrapallada? Amigo, eu non vim falar aquí, menos contigo. Eu vim correr. E vouche baixar eses fumes que tes de presumido, Non tes nada que facer. Ninguén de Portozás ten nada que facer. Pensas que podes vir aquí a falarnos con eses aires de campeón de Sesteiro, que... Tía, nada. Non lle toques a rapaz,
Quítache unha cuarta que ainda podía comer as papas na túa cabeza. Me sacadei. A ver que dis despois da carreira. Non che vai marcar o voltímetro, amigo? Estás acabado, Currás. Deixa de facer o ridículo, home. Ti sí que empezas ben. Estás piando por elas, Non aturo máis ese mamalón mofándose de Currás. O que tens que facer é gañarlle. Gañarse? Non. Ocórrexeme algo mellor. O que? Algo moito mellor. Atenta. Aí tes, Dani. Chao. Ei! Que, Marilín? Unha caixeira así xa quería ir no petróleo, eh? Sí, non? É logo que milagre ti por aquí. Sabes? Tan partidario como es das carrilanas. Buah, estou aburrido das carrilanas. Xa che teño unha boa carrilana na cabeza. Viña polo aquel da polémica, o traballo de Andrés en Bruselas, que? Pois nada, que eu xa falei con ele e xa lle dei a miña opinión. Eu non vou marchar. Pero se eu te he metido na cabeza a Comisión Xurídica Europea, María, eso non se sabe o que é, pero dis que é moi importante, non sei, non? É moi importante para el, non? A muller, eu faloche de corazón, eu veño de boa fe, pero o que che quero dicir é que sempre podedes volver, pero afundir unha oportunidade como esta, que só se presenta unha vez na vida. Pero tanto significa para el. Pero ti non ves que ten outra mirada, ten outro aquel, está cheo, é unha prova de que valoran o seu traballo, eu que sei. A ver, Petróleo, Iria máis eu que pintamos nunha gran capital. Que pintamos nos ali que se nos perdiu. Non sei de nosa xente, de todo canto hai aquí. Muller, pera. Bruselas está moi ben, home, unha cidade grande. Eu acordo unha vez que estaba en Bruselas, non tiña un peso, non tiña onde dormir, arrimeime unha pensión, había unha rubia jordecha ali. Ai, Petróleo, non estou para gaitas agora. Moiquiña, a ver, o que che quero dicir... Eu que sei, o que che quero dicir é que eu lle sei moito, e ti sábelo, pódelo ver de dúas maneiras. Pódelo ver como miña nai marchar a unha cidade grande, que a Iria, e collelo con medo, ou ben, eu que sei, como oportunidade de un sitio novo, de novidade, eu que sei, e collelo con curiosidade, non é? Non é que, Petróleo? Ti sabes que é moita oportunidade do noso señor e ti sábelo, eh? É que pensas que marcharás sen min? Pero que tamén é que... Eu que sei, que se marches en ti, que facedes? Escribir, e falar por teléfono, e verse nas vacacións, eso é como di Lindiña. Amor de leo, amor de pendeo. Queres eso, ti? Non quero iso, pero tampouco quero marchar. Pero ti bótalle un cabo agora. Ti bótalle un cabo agora, así non estaredes toda a vida. Fixen ben, ai non fixen ben, eu que sei, bótalle un cabo agora. Si, e se non fago ben eu? Marchando coa nena, que? Virades rumbo Porto Sás e acabouse. Pero unha segunda oportunidade, Andresiño, nada de ter. E que? Imos de Guatemala a Guatepeor. Ai, Mariña, Bruselas está moi ben, non? Ben, a ver se amañamos isto sen necesidade de demandas ni xuizos. Eu non o vexo moi fácil, señor xuiz. Abandonoume no altar e non a penso perdoar. Sabes perfectamente que non puiden chegar a tempo. Cal é a túa desculpa para non aparecer onte pola igrexa? A miña desculpa? Que acababa de presentar unha denuncia contra ti. Home, claro, ou boda ou denuncia, as dúas cousas non poden ser. O que fixo o señor Silvoso foi vingarse de Beatriz. Quen tivo que pasar a vergonza de anular a boda? Eu! Pero eu pasei na primeiro. Todo o mundo mirando para min e eu, como un parvo, dicindo non sei por que non aparece, nin sei por que non chama, non sei por que non me abandona. Isto amañá vas con xuiz. Está ben, é suficiente. Pitusa, Ladislao, saí de fora. Pero... Veña, fora. Pero, por que? Imos deixar que Alfredo e máis Beatriz falen sós durante 10 minutos, Que se expliquen un ao outro o que pasou, sen abogados nen xuíces.
Vostede pensa que servirá de algo deixar os dos? Espero que sí. A culpa de todo isto é túa. Como que miña culpa túa, imbécil? A mí un procedimento moi regular non me parece. Ni non imos estar nunca como... Hai 2 días ian casar, non? Pois algo quedará diso. Tira que denunciarme. Vos decía, señor xuizo, o corazón humano é un músculo Sabrás cando che colla meu pai? complexo. Nevada no estado de... Hola. Hola, Carlos. Podemos falar un momento? Sí, claro. Volvo agora mesmo. A culpa é túa. Como que miña culpa túa, imbécil? Cuidado que ainda non estamos casados. Ni non vas estar nunca, como sigamos así. Que pasa? Marcho, Carlos. Pensei que quedarías outra noite, Non quero quedar outra noite nin outra semana. Quero marchar de aquí como falamos hai moito tempo. Que vas facer ti? Vou quedar, Cristina. E todos os nosos plans? As cousas cambian. Falarei con meu pai para dicirlle que non acepta o traballo. Non, deixa xa chamarei eu, E tamén anularei todos os preparativos para a nosa boda. Está segura? Eu non podo vivir aquí, Carlos. E ti non queres vir comigo. Que sentido ten que casemos? Deixemos que pase algún tempo e pensámoslo, de acordo? Que sexas moi feliz aquí, Carlos. Porque os colliches ti. E porque acabará con nos. Iso non ten por que pasar. Pero pasará. Adeus, Carlos. Adeus. Espero que atopes algo aquí que pague tanto a pena. Sinto moito, Cristina, de verdade. Chamareite, vale? Como queiras. Elena, que miras? Non, nada, nada. Ese non é o coche da moza de Carlos? Non sei. Eu penso que sí. E parece que marcha. Sí, eso parece. E marcha soa. Entón Carlos queda. Oi, se dis por min, a min tanto me ten que quede como a que marche, eh? Ai, me se che nota. Mira, se eses dous son da mesma corda. Tan estirados. Claro, claro, claro. Anda, mira, toma algo, porque esto está muy baleiro con eso de las carrilanas. Mira, debe estar a punto de empezar. 5 minutiños. Sí. Currás, sinto moito que romper a carrilana. Me que lle queres, meu? Me bo tampouco era, pero... Xa, pero o que non atura é o fachén dese do Fittipaldi. Como Currás, nunca vi unha carreira tan curta como a da túa currilana! Andes? Eu teño unha tirria, meu, me cagina. Oi, Fofitiño, tens que gañar ti, Mira, Currás, os dous sabemos que ti és mellor piloto que a min, non? Home, iso sí. O que máis amolaría a él sería que ti lle gañase, entendes? Así que... damos xa a nosa carrilana. Estás ben de cabeza? Seguro? Seguro? Dalle unha malleira, Currás. Fofitiño, ese Fittipaldi vai saber o que vou, Marca aí. Cagina, que me estou emocionando. Fittipaldi! Igual pensabas que a miña carrilana era esa de aí, non? Esa era a carnada, home. Táctica de despiste, entendes? A miña é esta. E chaman aquel, Róstrejo de Portosás. Como que cambias de carrilana? Eso non vai contra as normas. Tanto me ten a carrilana que le ves, Teo. Isto está gañado, Ramón. Aí sí, Ímolo ver, Por certo, saúdos a Belarmino, o do balcón, non é? Hala. Quedan xa menos de 5 minutos para que dea comezo o campeonato de carrilanas de Portozás. Cada vez hai máis público congregado neste perigosísimo circuito. Ben, e parece que temos un cambio de última hora. O piloto Evaristo Currás será quen pilote definitivamente a carrilana Lóstrego de Portozás. Así que xa tomaches unha decisión definitiva, non? Sí, non quedaba outro remedio. E dixacho xa, Andrés? Non, ainda non. É que non sei que dicir. Muller, que por unha parte alegrome moito, pero por outra non se me fai ninguna gracia. Xa o sei. Pero tampouco significa que non nos vayamos ver nunca máis. Podemos nos ver algunha fin de semana, supoño, ou nas vacacións. Hola. Hola. Hola, Andrés.
Hola e adeus. Deixo vos sós, que seguro que tedes moitas cosas das que falar. Veña. Ai, sinto moito. Chao, Chao. Chao, André. Hasta logo, Berta. Que é o que sente tanto? Pois nada, que a partir de agora que non nos imos ver tanto. Así que xa o decidiches. Non ves comigo? Non. As que non nos imos ver moito somos Berta máis eu. Non che ia de deixar andar por Bruselas a ti só, non? Pois menos mal, Menos mal. Porque xa empezaba a duvidar se marchar ou non. Ia te extrañar moito. Pois xa non terás que facelo. Non? Non. Todo sairá ben, xa verás. Eso espero. Porque senón, dou media volta e volvo para Porto Sás. Aí sí? Sí. Cando marchamos? Un par de días. Vale. Parece que xa non discuten, non? O mellor acabou en traxedia. Non digas parvadas, Ladislao. Veña, imos entrar. Ollo, como pasarlle pasar algo ao meu cliente, demando o xulgado, Xa está todo solucionado, señor Suís. Moitas gracias. Casaremos mañá mesmo. E iremos los dous. Alégrome moito. Sabía que podíades amañar isto como persoas. Adeus. Perdoa polas molestias, Ladislao. Moitas gracias. Pero que perdoa polas molestias? Xa se pasarei as facturas polas molestias, Adeus, Pitusa. Ai, que vos dicía? Que todo acabaría ben. Será parvo, un caso que estaba jañado de todo. E ti non poderás pensar noutra cousa? Por exemplo, en que todo acabou ben? Que non acaba en xuízo, non acaba ben, Pitusa. És un insensible. E ti unha entremetida, Tiñes que lavarlle o cerebro a Beatriz, non? Eu intentaba axudar. Mona! É porque non faz fotocopias de libros de familia, que é o que sabes facer ti, Lercha. Mamalo! Rote, mella, mira que chegueu aí. Pouche, diste algo que me caí. Iba costa abaixo no meu R7, iba pouco a pouco, iba como sempre. Non sei como fixe, mirei a esquerda e jodida defensa unha furgoneta. O amiño tolo baixou do fujón, eu estaba nervioso, perdóneme, cala a boca rapaz, o do chunto que no peito, esparrejo rápido, non feixas ni quento, era un home dereito, que tro cuartas de peito, era un macho de cuero, con un bo par de huevos. Por eso che dixo que aquí en Porto Sás os giñazos son moito do caso, non? Xe chamo a Costa da Morte por algo, será? Quen ríe de último ríe 2 veces, entendes, Coutinha? Estas foron as palabras do noso gañador, tan deportivo como a sempre. Despedímonos ata a carreira de Carrilanas do ano que ven. Moitas gracias. Hala. Marca de curras. Fofitiño. É todo gracias a miña Carrilana, Máis ben gracias a teu tío Belarmino por ter a casa onde a ten, Home, que meu tío é moito tío, xa sabes. Que girame, home. Enhoraboa, Currás. Demostraches ser o mellor. Temos que falar. Quero que corras o ano que ven coa miña Carrilana. Blindo o contrato. Ai, blindamos? Pois blindamos, home, sin problema. Hala. Toma. Pois xa este ano, non esperamos po ano que ven. Anda, carai, xa non queda máis. Abrimos outra, Toma, vai bebendo deste. E cágina. Ai, aquí outro. Aí tes. Toma, Couto. Hola, Carlos. Hola. Viña a falarche sobre o piso.
quedo en Portozás. Así que, se non tes problema, quería prorrogar o contrato. Perfecto. Así que quedas, eh? Sí. Qué boa noticia. Sí. Sí. Penso que faz moi ben. Tiña algunhas dúbidas, pero agora xa está todo decidido. Estou encantado. Pois, enhoraboa. Elena. Pasa, Adrián, pasa. Non quería molestar. Non só estábamos falando un pouco. Xa falaremos, non é urxente. Mira, deixoche traballar. Só viña para dicirche o do piso que quedo en Portozás. Alégrome, Carlos. Alégrome de verdade. Ata logo. Ata logo. Sinto moito tervos interrompido así. Pero, home, se só estaba felicitando a Carlos por quedar como xuiz en Portosás. Eu tamén o felicitei. Claro que non tivo nada que ver coa túa felicitación. Veño, vai traballar. E non me mires con ese sorriso. Unha hora de atraso. Isto é intolerable, señores, intolerable. Ai, Manolo, que non casamos da nena. Tranquila, muller, tranquila. Xa aparecerá. Ti sabes onde está Beatriz? Non. E ti sabes onde está Alfredo? Non tampouco. Pero ti non podes apagar o móvil na igrexa. Sí? Que? Alfredo, berra máis que non che escuito. O que? Onde estás? Onde? Alfredo, que está a igrexa chea de xente, eh? Oh. Vale. Tranquilo, xa amaño, vale. Ai, me que fui falar. Sí? Pero ti non aprenderás nunca. Quen é Beatriz? O teu non ten nome. Están todos esperando. Onde está? Vale. Era Beatriz, que está na estación de trens de Cádiz, sen un peso. Ai, que me dá un colapso, Manolo. Outra vez as amigas. Tranquila, muller. Se me vai a vida. Tamén chamou Alfredo que... por iso está na comisaría de policía de Móstoles sen roupa e con unha tatuaxe. A tatuaxe tanto ten. O caso é que non... Que os amigos tamén é que non lembra nada, Seica. É a última vez, señores, a última vez. Donas e cabaleiros, hoxe tampouco hai boda. Que taquicardia, Manolo. Tranquila, muller. Que non casamos da nena. A culpa é túa. Tranquila, muller. Como que miña? Por que? Porque sí. Pitusa, muller.